Mires por onde mires vai ir ben. É como ver todo por primeira vez, que mente ben posta no paso seguinte. Tires por onde tires vai ir ben. Un cambio de rumbo será constante, sabendo que vivo dentro dun vaivén. Xa improvisaremos, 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 xa improvisaremos. Xa verás que ves que veño sobrado de nada, que as mans vacías e con demasiadas palabras. Vivo nun farol que esconde a nada. Xa improvisaremos, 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 xa improvisaremos. Benvidos e benvidas a este novo programa da Radio Escolar Salesianos Vigo, que, bueno, é un programa que aínda non ten nome, é un proxecto musical sobre música galega, dirixido e locutado por Ángel Díaz, que son eu, coa axuda tamén na locución de Martín González, de Mateo Morais e Eva López, a parte máis técnica. Acabamos de escoitar a Capital Boscov en directo acústico, concretamente a Alfonso Gallardo e María Galdón, dous dos 6 membros de Capital Boscov, unha banda de muros 100% feita na nosa terra. A nosa primeira pregunta para eles é: que acabamos de escoitar? Bueno, estamos, antes de nada, gracias por chamarnos, estamos encantados de estar aquí no programa Sin Nombre. Chan, chan, chan. O que acabades de escoitar, creo que é o último tema que se compuxo para o disco. Sí. Se non é o último, é o penúltimo, e tamén é un pouco a canción que dá cierre ao primeiro disco que editamos, que ven a decir un pouco, ou o mensaje que ven a transmitir é a toda esa xente que non teña medo si está vivindo un momento un pouco complicado na súa vida, porque improvisando, non hai que ir tampouco ter todo absolutamente planificado, pero improvisando chegará un momento en que as cousas vayan ben. Moi ben. O primeiro que queríamos preguntar é que é Capital Boscov, porque sabemos que é un grupo, sabemos que toca en festivais, sabemos que ten un disco moi chulo, por certo, pero que é o concepto para vos de Capital Boscov como grupo? Contesto eu ou contesta María? Buah, Eu tiño claro, tú telo claro? Sí. Tira millas. Para min é antibanda. É verdad, somos antibanda. Somos a antibanda. Somos antibanda. Porque cando se creou isto, cando estrenamos fai 4 anos, fixémolo ca idea de arrancar como un grupo grande. É dicir, nunca tuvo a idea de grupo grande, pero no mal sentido da palabra, de funcionamento. É dicir, creo que levamos como 3 ou 4 anos tocando sin ver un solo euro. Non porque non cobremos, sino porque todo gastamos. É dicir, está como planificado ao revés esta banda, sabes? Só ten un objetivo que é intentar sonar o mellor posible e sorprender. O que pasa é que de momento non se está levando moi ben esa máxima cos nosos bolsillos. Entendemos que en algún momento cambiará a nosa suerte, pero sí, eu definiría como antibanda. Pero que somos antibanda en todos os sentidos. Todos os sentidos somos antibanda. O sea, creo que fixemos máis conciertos que ensayos. Sí, tamén. Pero en algún momento cambiará, eu creo. Esperemos que sí. Tampouco sabemos moi ben, supoño que isto
pregunta inicial de todas as entrevistas que vos fixeron, pero Capital Boscov, nome grupo Capital Boscov, De onde ven? Aquí sí que vos ten que responder sí ou sí, Alfonso. A ver, ten unha doble explicación. Ten unha parte cruel, e a parte cruel ven un pouco derivada de que vivimos no siglo XXI cas reglas do siglo XXI. Entonces, algúns da banda xa tiñan os proxectos anteriores, e un deses proxectos cos que estuvemos tocando bastante tempo en bastantes festivales e demais, tiña un nombre que é demasiado genérico. En concreto, chamábase Maestro. E tiña un problema, que quitamos un disco, tocábamos en sitios, e tiña un problema de que a xente que nos vía nos conciertos encantáballe, pero despois dixíanos que non era capaz de encontrarnos. Porque o problema do siglo XXI é das búsquedas, que podes atopar de todo en Google, e que podes atopar de todo en Google, pero tamén podes non atopar nada se non eres capaz de filtralo adecuadamente. Entonces, un pouco fruto desa necesidade, que tamén queríamos facer un lado de cara, orientar, buscar un enfoque distinto, tanto no formato como no sonido, acabou salindo Capital Boscov, que toma un pouco de referencia un proxecto dos anos finales dos anos 60 que era cuestión dos soviéticos, a guerra que tiñan aberta contra Estados Unidos en canto de quen era capaz de enviar a primeira persona en órbita. Os soviéticos titularon ese proxecto Vostok, no Boscov, Vostok. A primeira idea que tuvemos foi a de chamarlle Proxecto Vostok, pero non querendo volver a cometer o error que tuvernos anteriormente de que acabaran outros, imagínate, que sacaran un grupo ruso indies. Bueno, xa viña aquí a molarnos o conto. Simplemente fixemos un cambio de consonantes e funciona. Porque se buscas Capital Boscov en Google, non é máis Capital Boscov. é que todas as primeiras 50 búsquedas son Capital Boscov. Se pos en Spotify Capital Boscov, somos os primeiros. Así que non saleu mal a estrategia. Que sonaba el nombre como mucho a ruso y soy gallego, entonces... Poco... Me sonaba raro, yo decía, ¿de dónde ha venido esto? Sí, a ver, é o primeiro que nos din, o tema de rusos. Ademais, se te das de conta, aí non estuvemos moi astutos, porque quitamos isto, fixamos o grupo, creo que finales de 2020 ou 2021, e arrancou a guerra en Rusia, e dixen, madre mía, en que momento la que nos va a caer. Pero no, ao final a xente é un pouco, a ver, tamén entende, da igual, e seguramente algún daqui ou compañeros vosos vos mole Love of Lesbian e tampouco cantan en inglés, entonces non hai problema, estamos todos no mesmo xogo. Logo, queremos preguntarvos como surdiu a idea de crear o grupo. Foi un pouco toda esa fase de transición, tanto do cambio do nome, ese cambio de estilo, de sonido, de buscar esa identidade. A formación que temos ahora mismo veuse un pouco derivada de todo ese cambio. Alfonso, si non me equivoco, era Alfonso, Chema, Alberto e Sergio empezou ao final. Sergio empezou ao final. Eran eles tres máis outro compañeiro que tiñan Maestro, se deron circunstancias, co cambio todo, eles entraron en Drum and Roll Studios a gravar Superlativo como último tema de Maestro. Sí. Aí necesitaban unos teclados. E, claro, a confianza dá un pouco de asco. Iago pideume a min gravar os teclados de Superlativo, eses órganos que hai, os sintes, etc. E despois volveu a surgir, despois xusto de pandemia, a opción de gravar Sed Farsa, e tamén me pediron colaborar outra vez para gravar teclados. Entón empezouse a crear aí unha sinergia super chula entre os 5 que eran de banda máis eu. Houve un momento no que nun concierto fun a colaborar con eles en directo, foi a primeira vez que fun, me parece. Despois dese concierto foi como, a ver, isto molaba a 6. Foi un pouco como se creou esta formación actual, entre comillas, digamos, definitiva, que temos por lo menos por ahora. Sí, ao final foi unha cuestión de necesidade, sabes? Eses dous primeiros temas, que son Farsa e Sed, que foron os que utilizamos para abrir o que era o grupo, é verdade que cando estábamos gravando, esa era a oportunidade de que María fixera as teclas, que era un aporte guai,
e fixéramos o chiste en 2 festivales. É verdad, en Carrilanas un ano. E máis en Revolta do Umia. Pasou unha historia que pasa sempre, que non ten que ver nin ca música. É como cando conoces a alguén te sintes cómodo con esa persona e despois queres seguir estando con esa persona. Pasou un pouco esa historia. Tuvemos 2 conciertos, houve un feeling super guai sobre o escenario, e máis foron 2 conciertos nos que María simplemente subía a tocar os últimos 2 temas do concierto. E dixemos, non ten sentido que toque os últimos 2 temas, é que o que mola é que estuvera todo o concierto tocando. E foi un pouco como chegamos a esta formación final. Fixeron unha proposta formal e oficial. Non me puiden resistir. Puxeron el cheque sobre a mesa. Como dixen antes, de momento económicamente non somos reis do mambo, non hubo ningún cheque sobre a mesa. Cheque metafórico. Metafórico, sí. O mundo emerxente en Prometémoslle promesas. Prometestesme promesas. El Nirvana e máis. Pero bueno, non saliu mal polo que vexo. Non sei. Como tamén comentabades antes, ti e Alberto, tamén algún outro membro de Capital Boscov, estabades antes en Maestro. E incluso chegastedes a publicar, polo que vimos, o primeiro EP de Maestro. Queríamos saber tamén como foi o proceso de estamos en Maestro con varios membros do propio Capital Boscov e deixamos Maestro e facemos Capital Boscov, en vez de modificar Maestro, así saber como foi ese proceso de lavado de cara. Non era lavado de cara de por sí, ten máis historia que todo eso. Por exemplo, eu e Alberto en concreto levamos tocando, eu agora teño 33 anos, eu levo tocando con Alberto desde que teño 17. Alberto creo que tiña 12 anos ou 13 cando nos conocemos. Eu e 2 colegas máis fixemos un grupo, eu era o único guitarrista, e cando entrou aquel mocoso de 12 anos pola sala de ensaio e se puxo a tocar, deu un pouco de envidia, non sei se da boa ou se da mala. Desde aquel momento sí que empezamos a tocar xuntos e tocábamos nun grupo de rock nacional, do que se tocaba antes, ano 2008, 2009, e cando se terminou ese grupo, eu e Alberto empezamos a tocar en acústico por todos os bares de Galicia. Íbanos na Peuxo Partner, na que miña nai vendía o peixe en fin de semana, pois íbanos a tocar en acústico por aí. E o que pasou foi que empezamos a facer cancións, pero claro, tiña un tinte de cantautor, estilo Andrés Suárez, esta historia. Entonces, Maestro convirteuse un pouco en coller esas cancións de cantautor e pasalas á banda. Que pasa? Que chegou un momento entre o que comentei antes do problema do nombre e de que xa non buscábanos eso, sino que buscábanos cancións que xa surgiran ou que xa se originaran como banda, e foi o momento ese no que cambiamos de Maestro a Capital Boscov, que realmente en canto a enfoque e en canto a sonido, algo sempre pode ter tintes de ter un pouco de común, pero realmente son cousas totalmente distintas. Ten máis identidade. Moitísima máis. Actualmente, coa presión das redes sociales, é habitual que os artistas sintan a necesidade de sacar contido novo continuamente para manter o interese do público. Como vivides esa presión de estar sempre publicando música nova, aínda que sean sinxelos soltos, sen poder moitas veces agardar a sacar un disco completo? O sea, presión cero. Somos antibanda, recordade iso. Somos antibanda. Anarquistas. Entonces, nosotros... Te decía yo que el nombre era ruso. Nos creo que somos un pouco ese tipo de banda de cociñar a lume lento. Danos un pouco, obviamente, sendo sinceros, somos conscientes de que a presencia en redes, etcétera, é importante, pero non é prioritaria para nós. Sí. Porque se non tes nada que aportar ou nada que enseñar en determinado momento, estate caladiño, non pasa nada. Cada banda funciona con uns tempos. Eu son da opinión de que todo volverá un pouco ao seu cauce e todo ten que ir unha ou dúas marchas atrás. Entonces, a sobreexposición ao final tampouco che axuda. Desde o meu punto de vista, ao mellor estou eu aquí equivocada, pero a mí non me gusta estar pendiente desa sobreexposición, porque ao final traballas peor. Xa. Para nós é máis importante facer música na que creamos, aunque nos leve o doble de tempo, que non por sacar música máis rápido pola urxencia das redes sociales e do mundo no que vivimos agora, que se vai a ver empobrecido a nivel musical e a nivel de calidade o que facemos.
Eu son das que, antes que sacar unha canción que vai a quedar a medias, prefiero esperar, e cando a canción este ben armada, pois xa faremos que si as fotos, que si a promo, que si sacar o tema, etc. Pero sacar contido por sacar contido, a mí me parece contraproducente. É que para mí é contraproducente totalmente. Para min ten unha doble vertiente que o que dixía antes do chiste, non? Da antibanda. Nos últimos 2 anos tocamos en todos eses sitios gracias ao disco que quitamos. E cando quitamos o disco fai un par de anos, a finales de 2023, chamaronnos tolos porque quitábanos un disco de 9 temas. E dixíanos, estades locos, os discos xa non funcionan, xa non existen. Colles os 9 temas, quítalos un cada mes e tes un ano inteiro de contenido. Pero nós non o vimos, sabes, nós ainda temos ese rollo romántico de dicir, tes unha banda, vamos a facer algo serio e tal. E aquí para min ten 2 cousas. A primeira é que María sempre me di moitas veces, e eu sí que aí creo que ten razón, que nós en este caso somos unha banda de fondo. É dicir, somos de maratón, sí, non buscamos, 100 metros. Non buscamos un pelotazo de repente que nos leva as nubes, sino somos de dar pasiño, subir escalón a escalón e intentar manter eso, é dicir, non perdelo. Imos pouco a pouco, pero intentando que a bola de neve vaya de forma progresiva totalmente. E despois a segunda tamén é algo que comentan, o de sacar seguido contenido e demais, pero que nadie fala, que no mundo da música, se está seguido ca obligación de ter que sacar seguido temas, queimaste. Porque isto é algo que nadie fala, pero os procesos de composición, grabación e todo... Se deshumanizan bastante, se mecanizan moitísimo, e ao final toda a personalidade que poidas ter acaba nun segundo plano por esa urgencia de ter que producir. E ao final, o que dice Alfonso, queimaste e hai un momento no que deixas de ser tú facendo eso. Conocemos casos, xente que acabou pois moi cansa e dixo, hasta aquí, non poido seguir. É dicir, é verdade, hai unha industria musical, ten que haber unha industria musical, pero a industria musical, isto é un melón moi grande para abrir, tío, un melón grandísimo. Lo vamos abrindo con outras preguntas. É unha industria mixta. Ten que haber unha parte humana que ten que predominar. É dicir, non é como facer coches. No que se está convertindo un pouco é como en facer coches. E aí é onde se perde un pouco, onde se perde a esencia do que é facer música en sí. Vamos, resumen, que somos unha banda desubicada dos anos 90 e aquí seguiremos. En mellor, perfectamente. Tamén falando un pouco de todo isto das bandas e das dificultades das bandas emerxentes para abrirse camiño, como agora falabades, non sei se controlades 21, o grupo. Sí. Pois no disco El arte de perder do ano pasado, de fai 2 anos, comezan cunha intro que din que estamos nunha industria que é moito máis fácil ir só que ir cunha banda. Correcto. Non sei hasta que punto estades de acordo. Sois unha banda de 6 membros, poucas bandas hai de 6 membros que triunfen así, que ti ves moi famosos. Actualmente hai moitos cantantes. É super fácil de describir no sentido, sí que a efectos de logística e todo, sí que é máis fácil ser tanto para decisións, tes moi poucas persoas cas que discutir, porque eres ti solo, mira se te pos un espello diante, vas ti solo nun coche. Nós, cando vamos a un festival mínimo, movemos 3 coches, se non temos que pasar a furgonetas e alquilalas. Nós, cada vez que hai un concierto, arrancamos con gastos de máis de 400 euros. É dicir, a veces dinnos, jova, estaría guai que viñerades a este concierto solidario. Non é cuestión que xa non cobremos, é que para ir a tocar aí xa vamos a gastar mínimo 500 euros. Entonces, realmente, máis fácil, seguramente sea máis fácil, sí, ser solo. Pero o romanticismo dunha banda non hai nada que cho dé. Quero dicir, eu sempre dixo a mesma frase que é que a felicidade compartida é máis felicidade. Sempre lle dixo unha cousa a eles, que é, por exemplo, en este caso eu que son o cantante basta que me voten, claro, eu son o cantante da banda, pero sempre lle dixo, non vos preocupedes por min, porque eu carreira de solitario non a vou quitar, porque temos un bolazo, un concertazo. E a mí o que máis me gusta é cando nos baixamos a parte traseira e lle dou un abrazo a todos e compartimos e dixo, boa, que pasada, ou nos tomamos tipo unha caña todos xuntos comentando o concierto. Si fora eu solo,
creo que eu perdería todo eso que a min é o que máis me gusta, que é compartir as felicidades. A esencia dunha banda é diferente completamente, claro. Sí. Sabemos que fixeches un gran esforzo por vir hoxe ata aquí. Neste sentido, como conseguides compaxinar a vosa vida personal, laboral e artística? Dormindo pouco, papando Ojeras moito crónicas. coche, ojeras crónicas. Bueno, ao final, cando algo che gusta e cando estás involucrado, faz por ter tempo, esforzaste un pouquiño por intentar encaixar todo, non sempre é fácil, haberá días nos que, pues, por exemplo, eu para poder estar hoxe aquí, os meus alumnos de piano movinlles as clases, fixen horas de máis no resto da semana, pero ao final son cousas que dices tú, hai cousas que polas que merece a pena esforzarse e polas que merece a pena invertir máis tempo. Entonces, eu creo que en general, dentro dos límites de que non nos vayan despedir as historias dos nosos traballos, todos estamos moi pola labor de facer ese esforzo para poder dedicarlle as horas que necesita. Nós sabemos, por exemplo, Sergio ten uns horarios de traballo moi específicos. Si temos un bolo que nos coincide un jueves ou un viernes, sabemos que hasta as 6 non pode salir. Ao mellor o día antes xa quedamos con el, collémoslle a pedalera, facémoslle nosotros a prueba, el chega para chequearse, inguiarse, tocar e pouco máis. Entonces, vámonos complementando e compensando uns con outros para facer que funcione ao final. É o bon tamén de ser 6. Nos apoiamos e somos ombros os uns dos outros cando fai falta. E iso tamén nos axuda a ser capaces de compaginalo moito mellor. Pois se fóramos, o mellor artista en solitario, pois ao mellor o tería moito máis complicado. Claro. Ao final ten as súas cousas moi positivas que sexamos 6 para tirar co barco adiante. Dicía a miña avoa que en algo quer algo lle costa. Entonces, creo que non é unha cuestión de música, é unha cuestión de que a quen está atrapado que lle mola correr, dalle igual levantarse a 6 da mañán para ir correr antes de ir a traballar, pasa un pouco en todas as mesmas esferas. Entonces, eu creo que cando chegue o momento de que isto non che devolve o suficiente ou que non che gusta tanto, directamente xa non fas ti por buscar o tempo. Ao final todos temos problemas, quero dicir, eu teño o meu traballo, teño unha filla, teño mis problemas personales. Claro, detrás da imaxe de indie, sí, no, vocalista... eso é todo unha trampa. Pero Unha mentira. sempre buscas, sabes? Sempre buscas a forma mentres compense. Pasamos agora a falar do vosso último disco, Abrir o xogo. Que significa o título Abrir o Juego para vos? Que xogo? Esos son paranoias que nos montamos. A primeira é que... Selector de palabras, hai unha ruleta. Primeira palabra. No, mira, primeiro, tíñanos claro que tíñanos que ter un disco. Por suerte ou por desgracia, a un disco tens que poñer un título. Entonces, tes 3 opcións, que chamarlle o mismo nombre que o nombre da banda. Non o víamos. Facer como Grande Amore, uno. Sí, esa está moi guai. Esa está moi guai. É facerse un Led Zeppelin de... Pero era unha copiada. Sinfonía 1, era unha copiada moi sí, grande. era un pouco descarado xa. Entonces, podes buscar un título totalmente distinto que non haga ningunha canción ou outro titularlo como unha canción. En este caso, como decidimos facer un disco, si ves un pouco a arte gráfica do disco e dos diferentes singles, daste de conta de que xojamos un pouco ca historia do ajedrez. Sí. Abrir el juego é unha expresión de a primeira movimento que fai para iniciar a partida, non? Era como unha declaración de intencións, de dicir, isto é o primeiro que vamos facer, pero é o primeiro. Agora ven o resto da partida. Se te fijas, si ves as caras das presentacións de singles, son diferentes pezas do ajedrez. Entonces era un pouco a paranoia interna que nos montamos. Simbolismos. Sí, totalmente. É moi de indies eso, Como, agora ven unha pregunta moi interesante que como é o proceso que vai desde que xorde unha idea dun disco ata que se publica nas plataformas digitais para todo o mundo? Un proceso largo.
ten que estar bastante ben pensado, ten que estar ben coordinado, hai que pensar en moitísimas cousas, como xa nos poñemos no que é a publicación, tempos de publicación, El calendario inverso. Eu obligueinos a facer un calendario inverso a esta xente para saber cando un calendario inverso. Queremos publicar o disco en esta data. Vale, pois de aquí hacia atrás temos que organizar toda a promo, cando sacamos single, cando vamos ir lanzando determinadas cápsulas para ir dándolle un pouco de forza hasta o día para ir pieza, do lanzamento. pieza. Pillaches o simbolismo. Aí estás, juego. aí estás. Entonces, o proceso obviamente empeza sí ou sí con ter temas. Importante para sacar un disco. Importantísimo. Todo o proceso de grabación, edición, mezcla, máster do disco xa ocupa dependendo do mimo que lle queiras poñer, mínimo un trimestre pode o levar. A nos levounos máis ou menos sobre 3 meses, porque fumos a toda a pastilla. Despois está toda esta parte de calendarizar. Unha vez tes o arte, tes o disco montado, e cando empezas a pensar, vale, cando vamos a publicar isto? En función de cando queiramos a publicar, vamos a sacar un single, 2, 3, hasta onde? Hai algún single que vai con videoclip? Se vai con videoclip, hai que gravar, editar e montar, é outra movida. Entonces, son procesos largos que, sobre todo, si faz entre os 6 da banda solamente, a movida se complica o doble. Se non tes unha oficina que che faiga toda a parte de comunicación, etc., e te comes tú, pois toda a autoedición e todo o proceso se complica un pelín máis. Pero... Porque aquí sois cantantes, non editores, ou sabes de edición. Aquí facemos todo. No, hai de todo. Tócanos facer todo. Agora voulle dar a resposta que buscaba e que lle interesaba. Realmente no disco anterior o proceso para que sepas como termina un disco empeza por eu conducindo un coche grabando en audio as ideas das letras e dicindo, chavales, facede unha canción con isto. Eso pasou. Este é un pouco o proceso creativo do primer disco. A partir de aí tiraronme das orellas. Alfonso, cómprate un micro, cómprate unha tarjeta de sonido, cómprate un ordenador e pásasnos todo en limpo e ben detallado. Vale, pero realmente un pouco como dicía María, sempre pensas un pouco, ou todo o mundo pensa no que é simplemente a composición e a grabación, pero hai un esqueleto gigante por detrás que é unha pasada. Respecto ao que preguntabas ti agora de si producción ou cantantes ou músicos, no noso caso, para que sepas, ahora mismo cada un na súa casa ten un estudio de grabación. Quero dicir, nos... Chamámoslle con propiedade, un home studio. Un home studio, sí. Bueno, é un estudio e grava, é un estudio de grabación. Unha habitación de cutre, pero con propiedade. Para mis cosas. No, pero realmente todos temos na casa ahora mismo o que é unha tarjeta de sonido, micrófono e ordenador. Entonces, simplemente para maquetar. Quero dicir, non é algo que vamos a utilizar para publicar en ningún lado, pero para que unos entiendan las ideas de otros, porque también efectivamente, a la hora de ser 6 para saber se funciona, para que unha persona, en este caso Sergio, non teña que coller o meu audio do coche e pasalo ao tempo que ten que ser de forma manual e afinarmo directamente manual tamén. Sergio, te queremos. Sí, Sergio, te queremos. Entonces, esclavizado 24/7. Sí, a verdade que sí, tampouco cobra. O primeiro disco foi un desastre en ese caso. Este próximo que estamos preparando, por exemplo, xa vai todo moitísimo máis maquetado, e dunha vez que está maquetado non sirve para absolutamente nada, só sirve para saber se unha canción vale ou non vale, porque despois pásase ao produtor e volvemos a empezar desde cero a gravar. Mais ou menos. Porque cambian moitísimas cousas da maqueta a unha vez pos un pé no estudio e pode cambiar todo. Tamén unha das miñas cancións favoritas do último disco é Edimburgo, pero unha locura de Edimburgo. De onde nace, en primer lugar, unha conexión entre unha gran cidade como é Edimburgo e despois que todo o que falades na canción en Galicia, a metade dos lugares, fala de Compostela, da Quintana. Entón, como é esa relación?
Outra paranoia máis. Moi ben. Todos son paranoias, realmente. Ademais vai molar. Si te escoitas o tema, como empeza, como termina, o que vas a escoitar é un redoble de caixa. Sí. Entonces, cando se fixo o tema, cando se colleu a idea inicial, solo había ese redoble de caixa e arrancamos co estribillo. Entonces, recordounos as marchas que facían militares. O primeiro tema o primeiro borrador de título que isto quen teña un grupo sabe que cando fai cancións chámalle canción nueva, borrador 1, nuevísima. Pois nós puxemos en marcha de Edimburgo porque nos recordaba a ese rollo militar e molounos tanto que acabamos metendo Edimburgo na canción. Edimburgo ten unha cousa que hai unha parte da canción que son feitos reales e unha parte da canción que son feitos inventados. Entonces, non se describen cales son reales e cales non, pero é un pouco a magia que ten o tema. Claro, o xogo que ten. Tamén, como foi a colaboración? Como foi toda a movida desde que se vos ocorre tendes a canción tal ata que contactaches para facer a colaboración? Con cousas. Con cousas. Antes da entrevista comentamos que ti e máis eu nos conocemos en Carrilanas 2023. Creo. 2024. Pois nós en Carrilanas 2021, pode ser, ou 20? No 20. Era un... Eu aí conocíamos de milagro. Sí, de milagro. Vale, era Capital Boscov, pero eu creo que ainda non tocábamos con María, non sei. Hubo no tema da pandemia, Carrilanas montara unha serie de conciertos que era concierto kilómetro cero. Era con sillas, todos sentados, mítico de espacios, aforos controlados, toda esta historia. E chamarannos a nós para tocar. Ese día nos conocíanos a Carlos, a Cousas, en este caso, sí. E daquela facía moitísimo de sesións fotográficas. E dixemos, joder, vente a quitarnos unhas fotos e conocémonos e tal. E ven a quitar fotos. E na prueba de sonido probamos cun tema que estábamos compoñendo en ese momento, que era Edimburgo. E ao terminar a prueba de sonido, ven el, enseñoume os brazos e tiñas en piel de jaliña. E díxome, acabo de quedar flipando con este tema. E fixen o chiste no momento. Dixen, molouche, pois vale acabar grabando ti. E acabou grabando E 2 anos despois, cando nos metemos no estudio e Edimburgo entrou no disco, acordeime de Carlos e dixenlle, oye, vamos a gravar Edimburgo. Falando de cancións favoritas, cal é a vosa canción favorita á hora de tocarla nos concertos, en as salas, en os festivais? Que complicado. É unha antipopular. A mí a que máis me gusta de cantar é Cruz e Raya. É unha das que máis simbolismo ten no disco ou o mensaje, que realmente o que mola tamén moito das cancións é que cada un dalle o seu mensaje, pero para min ten moito simbolismo, é das que máis disfruto cantando. E Cruz e Raya fala dunha historia, a ver, Ángel 15 anos. Yo, Martín, 15 anos. 15 anos. Pois Cruz e Raya fala dunha historia que eu creo que tiña 15 ou 16 anos. E o que di o estribillo é... Bueno, o estribillo non, o antes do estribillo. Aquelo que me afonda que se queda lá no mar. Sí. Cruz e Raya bastará para poder descartar. E un pouco que di a canción é que nesta vida das cousas máis importantes que eliges son as compañías. E chega un momento en que tes que decidir, aínda que sea difícil, que compañías eliges. Hai persoas que suman e hai persoas que restan. E a veces é complicado alexarte ou separarte das persoas que restan, porque poden ser colegas de toda a vida ou similar. Pero o que acaba dicindo a canción é que por moito que queira salvar o resto, si non te salvas ti antes, non salvas a nadie. Como en los aviones, con las máscaras y... Non pillei o rollo, pero si me explicas, sí. Y en los aviones siempre te dicen en los vídeos que primero te pongas la máscara a ti antes de ponerse a la otra persona. Pues pode ser tamén, sí. Para o próximo disco. Simbolismo tras simbolismo. Y esa es tu canción favorita, ¿no? Sí. ¿Y la tuya? É certo que Cruz e Raya é das que tamén máis me gusta tocar, pero
non sei por qué están aí a par 0037 e esta, porque en 037 volvome un pouco tola co sintetizador, entonces pasou moi ben desa canción tocando, é momento de desbarrar co sinte, entonces para min é moi divertido, a canción é moi densa, pero para min é moi divertido, pero Cruce Raya é tamén bastante, non sei, ten aí un punto moi guai para tocar en directo. Eu coñecín Capital Boscov con 0037. É a primeira canción que escoitei de Capital Boscov. Ué. Estades levando agora a vosa xira Xa improvisaremos a todas as salas e festivais así por toda Galicia. Como estás vivindo a acollida que está a ter o proxecto en tantos espacios, incluso a semana pasada no Son do Camiño, en festivais moi grandes e tamén nos pequenos a nivel máis emerxente, máis local? De locos. É unha pasada. É de locos. É unha pasada porque, claro, eu xa vivín a experiencia de o que é quitar un disco, intentar ter un proxecto, meterte en festivales e tal. E cando quitaron o anterior disco, algo tocáramos, pero non pudernos dar ese paso. Cando quitamos o primeiro tema de Capital Boscov, que era Farsa, eu tiña clarísimo, que o íbamos a petar. Pero clarísimo. Sacamos Farsa e non o petamos. Cando dixo que non o petamos é que Farsa sacámoslo, eu creo que en julio do 21, durante 2 anos, para que o entendas, que non ten nada que ver, pero entrábanos en oyentes de Spotify, o que sei, tiñas 25 oyentes, é dicir, escoitaría a miña moza, meu pai non creo que me escoitara, pero miña nai sí, un par de primos, sabes? Entonces, cando quitamos o disco, eu tiña clarísimo que non iba a, quero dicir, que era como vamos quitar o disco, polo menos vai quedar as cancións aí grabadas, sabes? Vai quedar aí. E o día de mañán vos puño poder contar aos fillos que tiñanos esas cancións e que as van poder escoitar. Claro, creo que pretensión cero tiñamos. Sí. Sacamos o disco con pretensión cero, totalmente. Antibanda. É unha grata sorpresa. A verdade é que para min é bonitísimo. Tamén teño que dicir que vindo desas previas nas que nunca saleu nada, disfrútase moito máis. E tamén o valoras máis. Claro, ao final, vir desde cero e chegar a eso, a tocar en salas, en festis, a sacar un disco, entendo que... Que subidón. Efectivamente. Para min, o subidón máis grande aínda, creo que foi a primeira vez na que fomos conscientes que nun concerto noso a peña coreaba unha canción. E foi como, que está pasando aquí? Edimburgo, foi como, que está pasando? Isto é de loquísimos. Está sucediendo aquí. E o público todo cantando o estribillo de Edimburgo e nós, isto é real. Está sucediendo. É verdad, sucedendo, Hai cámara oculta. Hai cámara oculta, pero foi aí foi un pouco o momento de dicir, ostras, chaval. Bueno, vos preguntamos agora polo Son do Camiño, como foi a experiencia a semana pasada? Pois moi ben, tocar nun auténtico dinosaurio de escenario e de festival é unha pasada. Ostras, cando xa solo poso o pé encima na prova de sonido e ves as dimensións de todo eso, pois é unha locura. Aquí se pone en juego. Sí, e ademais sempre nos meteron un pouco medo de que as bandas pequenas, que, bueno, que nas podían tratar ben ou no que sea. No noso caso, a verdad, sentímonos moi ben no festival, super ben tratados, bo feeling con toda a xente, compartir ao final cartel con artistas dese calibre, pois a verdade é que é un honor. Ahora non tuve unha época na que coleccionaba carteles, agora xa non colecciono, pero igual mo deixo enguardado na galería así para dentro de uns anos volver a decir, ostras, pois mira, vamos alá. Toque no Son do Camiño. Sí. Calendario inverso. O día de The Prodigy. Sí. Iso, cuidado, Sí, de feito, no teu caso tamén vimos no Surfing de Lérez de técnica de Grande Amor, productora de Grande Amor. Claro que a miña vertente de músico é unha parte dentro da industria. No Surfing fun coordinadora de produción técnica do festival de tres dos 4 escenarios. E ao mesmo tempo son xefa de produción de Grande Amore, de Monte da Pena, Santi Araujo e Cora Yaco para Ernie Records. Entonces, así de fácil xa va a empezar. Así de fácil foi a semana previa do Surfing de Lérez para min. E encima tocar. Entonces houve un momento no que eu cheguei ao escenario para facer a nosa proba de son co walkie de produción e aí me ves polo pinganillo.
aquí Galdón, desconéctome durante un par de horas. Se arde un escenario, os apañáis, máis ou menos, sabes? Porque non podía estar a dúas bandas. E cando acabamos, eles foron celebralo, vamos comer, non sei que. Bueno, traballar. Volvo a traballar, chavales, chao. A picar piedra. A picar pedra. Sí. Al sótano. Máis ou menos, máis ou menos. Sí, é unha... Dicíamos fai non moito tempo o Laia das Tanxus, dicíame, é moi guai esa doble vertente que tes ti, porque entendes o artista e entendes o que produce por detrás. Non é fácil, porque cada un mira po seu lado. Eu, para ben e para mal, teño as dúas perspectivas, entonces sempre intento lidiar un pouco máis con eles. Son un pouco dura a nivel de temas de... Calendario inverso. No, mira, chamanme a nazi, vale? O sea, eu son a nazi da banda, porque son que nos meten vereda con tema de horario, Tes máis respetar, apodos, teño En máis unha apodos, xa o banda sei. con un nombre ruso, ya, ser ya, nazi... pero que vamos a hacer? Pero sí que con eles son un pouco duras veces cando a cousa está un pouco, non vou dicir desmadrada, pero sí relajada, e estamos nun sitio no que o tempo corre, claro. teño que tócame a mí, pero non é que me toque, é que sáleme sin querer a de formación profesional. Pero despois cando estou facendo produ, intento sempre ter un pouco de man esquerda coas bandas, porque tamén sei o que se vive do outro lado. Entonces, ás veces pasa un pouco mal, pero bueno, non son de camiño. Eu pasei no fatal escoitando a Iago, me falla el canal, non sei que, e eu sentada no piano, María, non te metas, solo estás para tocar. Pero era moi difícil, pero para mí foi un pouco máis tenso son do camiño nese aspecto, pero todo guai, Sí. Todo guai. Agora, 4 preguntas moi rápidas sobre o panorama da música galega actual. Define o panorama da música galega actual nunha frase. Mátame camión. É que eu son moito de... Tú eres de desarrollar. Claro, iba Eres de desarrollar. de dictado, desarrolla la pregunta, fundamenta... Tú os exámenes tipo luego, test, si quieres, fatal. Luego, si quieres, desarrollas la respuesta. Eu só vou dicir que esperemos que non sea un panorama temporal. É que o que acaba de chegar que é unha pasada que se quede pero durante moito tempo. Vale. ¿Sí? Para min é creciente e diverso, algo moi importante, a diversidade que hai. ¿Cómo veríais la industria gallega dentro de unos años? ¿Va a crecer? ¿Crees que hay posibilidad de que tenga repercusión internacional? Depende de moitos factores. Depende de tantos factores. Internacional é complicado, Por lo menos nacional. pero nacional eu creo que hai moitas cousas que teñen serias posibilidades de ter moita repercusión. ¿Los grupos gallegos que vosotros veis con más potencial? Eu tiro para casa, tío. Sí, a ver, realmente potencial a nivel nacional, por estilo, por tal, eu creo que The Rapants vai a seguir subindo, fijo, e vai a consolidar. Fillas de Casandra, Tanxus e demais, todos eses artistas que están nesa esfera, eu creo que van a consolidar e, sobre todo, van a salir de Galicia. Porque, ao final... Tanxus salen moito de Galicia, as bandas boas, é que dá igual, incluso o idioma que utilicen. Que eso véndenos moito a moto. A min encantame Foo Fighters, eu non me miro o que significan todos os temas de Foo Fighters. Dá igual si eres galego ou non. Berri Charrac tamén era increíble e dache completamente igual. Entonces eu creo que eses artistas van a salir e van a consolidar. Vale. Agora a segunda pregunta. Actualmente os vosos grupos favoritos en lingua galega son? En lingua galega? Non sei, os Rapantes. De Rapans e Grande Amore. Hostia, que un Rapantes. concerto de Grande Amore é divertidísimo. É que De Rapans e Grande eu tiño unha Amore. cousa con The Rapants que lle encanta a miña filla máis que os meus temas, sabes? Sí. Entonces, sí, eu todos os días cantando polas mañás Meu cariño, meu amor, Corazón de melón e o avión, encanta a miña filla de 4 anos. Que si eres capaz de convencer a un neno de 4 anos é que estás facendo as cousas ben. O público é moi difícil de convencer. Sí, sí. E o conseguen.
Unha recomendación musical de música galega para escoitar esta semana que digades un proxecto que nos gusta e que queredes recomendar. A mí encántame Antía Muiño. Jo, estaba pensando en Antía Muiño, chaval. É unha pasada. E, ademais, o que falamos antes de O mundo é un pañuelo, coincidín con ela en primeiro de Dereito. Ela deixou Dereito. E ao final, a artista foi ela. Porque é unha pasada. Eu escoito, é increíble. É increíble, sí. Esta semana toca Antía Muiño. Última pregunta. En menos dun ano, gustaríavos facer unha colabo con... Amoevo. En 5 segundos, Mondra. Esperamos esa colabo. Bueno, Pero gracias. xa para ir rematando, bueno, estamos nun centro escolar e aquí case sempre hai que facer tarefas, algunhas con máis ilusión que outras. Entón, para vos, temos dúas tarefas, intentamos que foran o máis suaves posibles e sin poñervos a traballar. Entón, a primeira tarefa estades nun podcast, nun programa que non ten nome. Como sodes o primeiro grupo anfitrión que abre o programa, abre o xogo e abre o programa, toca vos poñer nome ao programa. Mima. Pero hai Eu que non sei poñerlle nombre nin as cancións, Hai opciones de elegir. Hai 6 opciones. Hai opcións, opcións. no. Si no, de Hai aquí pode opcións. salir cualquier cosa. Claro, pero hai opcións de guía, pero despois podedes o que Abrimos o queirades. Estas son opcións pos dous. Pensei que me estabas dando unha tarjeta en blanco e xa che iba a tirar o micrófono a cara. Cheque en blanco. No. A ver, aquí vou facer agora de locutor. Opción A. Infinitas grazas. Esto ven de que estades aquí gratis, un grupo que ven a Vigo. Como que gratis? Como que gratis? Que me estou perdendo? Bueno, igual non me enterei ben da película aínda. B. A música a por ti. A por ti con un cuchillo. Ah! A por... A música a posti. Claro, a Porque por toca- ti. Ah! Mima. Estou Simbolismo tras simbolismo estou tras camente simbolismo. super tostada. Perfecto. C. Sintonía aberta. No, esta son a 40 principales. Muy genérico, muy Moi genérico. noventero. Necesitamos algo Moi ruso. noventero. Sí. D. Entre tema e tema. Isto gústame. Esta está ben, Esta gústame. Está chula, Sí. E. 100% da nosa terra. Aí estás te limitando, É certo Que eso. eso soname a anuncio de yogures. No, eu non é anuncio de yogures, pero estamos en Vigo. É anuncio de Vico Deseado. Tamén. Estamos en Vigo e Portugal está moi cerca. Oye, eu creo que... Entre tema e tema a me D, gústame, non? Entre tema e tema está chula, non? Sí. Agua. É a vosa decisión, presión cero ou toda do Sí, mundo, sí. como Eu vexades. diría que a pistola na man que por unanimidade de entre tema e tema. Legado popular. Ahora toca editar todo el programa para cambiar el programa sin nombre por entre tema e tema. Despois temos a outra tarefa para vos que ten que ver xa cos próximos programas que fagamos, que será a partir de setembro. Estivemos falando para intentar pechar o seguinte grupo, entón vamos a confiar en que veña ese grupo, porque que non se vai dicir en alto, evidentemente. Hai que Pero dime aquí ao lado, Claro, espera. Calendario inverso. Hai témolo dous apuntado. papéis. Entón, que queremos que escribades unha pregunta, isto vai en cadena, non a vou ler eu, nin agora nin en xeral, isto se vai pechar, e cando veñan imos sacala, igual é unha barbaridade, e imos a preguntar, porque non vamos a ver o que é. Espera. Isto é para facer con todos os grupos de cara ao Claro. seguinte? Pois encántame. Gústame moito, Pero unha cousa, podo saber cal é o que está No, planteado? claro, ti sí. A ver, onde está? Para Aquí saber. dentro, claro. Podes sabelo ti, e a pregunta hai de la escribir aí, e íbamos a abrirla cando Pero veñan. el canto de loco. En plan, estes non estaban... Estes non... Eu creo que se retiraran, non? A pregunta vai escrita en secreto ou tens La que pregunta plantear? misteriosa. No, en secreto, escríbela secreto ti, todo, vale. e nós tampouco imos a ver, eso vas pechalo ti agora, e o abriremos cando veñan. Vale. Bueno, podes pensalo, Sí, tes tempo, correcto. Premeditarlo. entre os dous, Votalo. sin problema. Non sei se temos preguntas do noso público.
Por eso, queridísimo público, moitas grazas por venir. ¿Cómo hacéis el proceso de composición de las canciones? ¿Quién compone, quién no compone, quién adorna, quién hace los arreglos, quién...? No tema da composición hai, bueno, no noso caso, dúas opcións ou dúas alternativas, dúas formas de facer as cousas. Supoño que en outros grupos haberá incluso máis formas, que é basicamente opción A. Volvo de atrás. Estou conducindo pola autopista e ocúrreseme un estribillo, unha frase de inicio de tema ou demais. Desarrollar antes o que son a letra e melodía e posteriormente buscarlle un encaixe musical. No noso caso, hasta ahora, de forma un pouco mayoritaria, sí que son eu o que fai as letras, pero en música prácticamente non toco nada. Quero dicir, cando era así, atopaba unha idea, mandaba a eles polo grupo, e normalmente no noso grupo hai dúas personas que controlan tanto de composición ou de tocar como de producción ou de edición, que son os guitarristas, tanto Alberto como Sergio, que son os que lle buscan un pouco o enfoque musical. Son os que fan o grueso normalmente da composición, son eles quen se traballa normalmente esa parte. Pero é verdad que desde os últimos temas que foron compostos para o último disco, como os novos temas que veñen en camiño, realmente foron eles os encargados de dicir: oye, teño unha idea boa musical, búscalle ti unha letra. Entonces, no primeiro disco había das dúas cousas, neste último que se está un pouco cociñando, realmente empeza antes a música, despois ven un proceso de escoitar moitísima música para ver que sensacións che trae ou que tipo de historia queres contar que che dé ese rollo musical, e depois meterlle a letra. Pero, bueno, hai un pouco variante de todo nesse caso. A miña pregunta é cal é a vosa opinión, bueno, está máis relevante na tema de xeración de imaxes, pero a vosa opinión da inteligencia artificial compoñendo, pois, música? Nos hasta ahora, o certo é que en canto a composición musical nunca usamos IAs. No. De feito, quero dicir, non estou fora do que é a IA, por dicirche así, eu incluso traballo un pouco no campo legal e hasta temos bases de datos con IAs, e vexo como funciona, vexo que fallos ten, cales son os pros e os contras e demais, pero é verdad que na parte musical non sei María, pero eu nunca probei nada. Sí que vimos un pouco en canto audiovisual, de temas de vídeos e demais, pero en canto a musical, sí que escoitei temas feitos con IA, pero de hilos que che caen de YouTube e demais, que mal non sonan, pero creo que lle falta ese... Cando contas unha historia, eu creo que o bonito non é contala de forma literal, senón contala dunha forma que enmascare esa propia historia con palabras, con sensacións, para que a persona que a escoita realmente non sepas do que estás falando. É dicir, a nós pasonos unha cousa super guai, en ese caso co primeiro disco, que había cancións que falaban de amor e outras que non falaban de amor. En concreto, fixéronos un review desto de escoitar o disco e comentalo, e dicía, esta fala claramente do amor, e non falaba do amor, e esta claramente non fala do amor, e falaba de amor. Entonces, eu creo que é o bonito. Nós, hasta o día de hoxe, a verdade é que creo que a IA é que nin siquiera aprobamos. Usamos IA nunha cousa, pero a nivel visual. Sí. En o videoclip de Canción de Amor leva planos en IA. Utilizámolo un pouco por necesidade, sí, basicamente. Non tiñamos tempo, creo. Faltábanos como 20 segundos de metraje para que o videoclip quedara redondo a nivel de planos, etc. Entonces, o montador ocurreuselle tirar de planos generados por IA a partir dos planos creados originalmente na grabación. Entonces aproveitámolo como para crear unha especie de discurso entre dous mundos, por así decirlo. Había como un mundo real distorsionado con unha realidade paralela que eran eses planos da IA. Entonces aproveitamos recursos visuales como viñeteados, etcétera, para facer esa diferencia.
pero foi máis por un tema de necesidade De tiempo. pura e dura, que ao final conseguimos encaixalo dunha forma moi coherente a nivel narrativo dentro do vídeo, pero non por dicir, venga, vamos a utilizar la IA porque nos apetece. Non foi para nada pensado, foi porque nos facía falta sí ou sí, senón nos quedábamos un pouco colgados co videoclip de Canción de Amor. Entón, generamos eses planos, pero a partir do que xa tiñamos grabado. Foi como unha especie de entre comillas, relleno. ¿Y en vuestra experiencia usando la IA os salió bien la jugada? ¿Se os criticó mucho? Porque hay gente que critica mucho el uso de IA para temática artística. Non nos criticaron porque fixémolo fai 2 anos casi. 2 anos. Realmente a verdad que non nos criticaron por unha razón moi grande. Porque naide porque ve o somos vídeo. absolutamente intrascendentes. Claro. Eu vin o vídeo, aviso. Notáchelos. Eu vin os 2 planos, pero non sabía que era con IA. Pues era IA. Ni idea. Claro, aí o problema que tuvemos, que é o que di María, é que fixemos a grabación era para ir sin IA. Pero cando se puxeron a editar o vídeo, faltaba tempo de grabado. E era nada, que dices tú, 20 segundos non son Claro. nada. Na edición dun videoclip, 20 segundos Quedábamos pódese facer sin vídeo. eterno. Quedábamos sin vídeo. Entonces, Sí. opción A de producción, volvemos ao espacio, volvemos montar todo noutro fin de semana e gravamos planos recurso. Que xa graváramos planos recurso, pero por unhas cousas e outras se foron descartando. Claro, eso nos generaba a nivel logístico de produ e presupuestario unha desviación coa que non podíamos contar. Opción B, opción económica, generar uns planos a través de IA, pero non por generar, sino que se involucraran dentro por da vagueza. narración. No por vagueza, sino por... Non por vagueza, sino por esa necesidade. necesidade. Claro, Pero como intentando recurso, non como como- recurso, pero como un recurso planteado e pensado que encaixara dentro da narración. Non, bueno, aquí un plano de unha pluma. No, vamos a final generar vosotros lo que isto queréis e cambiamos un pouco a historia original do videoclip, cambiouse un nada, foron matices, pero deuselle un pouco a volta ao final por utilizar eses planos de IA. Por que a xente que non vos coñece debería e debe escoitar a Capital Bosco? Vas a dar a túa E resposta de concierto ou... Sempre dixo nos conciertos, este é o que comentábamos antes, de que somos unha banda de fondo. Non sabemos, tampouco pretendemos petalo de golpe, sabes? Nin falta que fai. Pero pretendemos que cada vez que haga un concierto, dame igual se hai 15 personas, pero desas 15 personas vamos a conquistar algunha. Entonces, eu a flipada que dixo sempre nos conciertos cando nos presentamos é que seguramente os que estades aquí non teñades ni idea de quen somos, pero non pasa nada porque vos presentamos a vosa nova banda favorita. Aquí o importante non é canta xente haya, sino como saia esa xente do concerto. Exactamente. Es que lo importante al final tocar a la gente, porque no vale de nada que tú hagas un tema que llegue a 1 millón de personas, a lo mejor que 1 millón de personas lo escuchen, pero que no le llegue a nadie. Esa es la verdadera A irrelevancia. ver, está genial, Si un tema claro, noso tampouco tamén Un nos tema peta noso chega a 1 millón de repros, ¿dónde firmo? ¡Dinero! Claro, existan os royalties, perfecto. Al non hai siguiente ningún tipo de fichaje, cheque en problema. blanco. Pero é certo que, non sei, eu valoro moitísimo Dixache outro día unha cousa moi interesante sobre isto de por que, en base á pregunta, somos un pouco a banda que escoitas polo resto da geografía española, pero que non te atopas en Galicia a nivel de estilo. Claro. Non hai tantas bandas que faigan o que facemos nós dentro do panorama galego con coa densidade musical que temos. Hai moitísimos proxectos de moitísimos estilos, pero a nivel Ten unha nacional identidade atopas, diferente, exacto, a claro. nivel nacional atopas moitas cousas dentro do estilo que facemos nós, pero en Galicia non tantas. ¿Y eso diríais que os he traído más ventajas o más desventajas? Lo de ser más innovadores a lo mejor que... Non é innovadores, porque Bueno. eu creo que tampouco non estamos aquí, non descubrimos a pólvora, nin estamos creando unha identidade musical completamente nova. Ao final, casi todo está inventado, e sí que é verdad que sendo 6 temos moitísimas referencias distintas, pero eu creo que é unha ventaxa. Eu creo que é unha ventaxa. Hai que mirar, isto sempre o digo, hai que mirar
parece unha chorrada, pero hai que mirar a Estados Unidos. En Estados Unidos, desde fai 4 ou 5 anos para aquí, volve o formato banda. Eso vai se extender ao resto do mundo. Estados Unidos marca a tendencia. Estados Unidos, pero é unha cousa moi normal que marquen determinadas tendencias e determinadas líneas. Entonces, de aló para cá xa leva unha temporada, as bandas, incluso as artistas pop, etc., levan banda, con batería, con guitarristas, con baixistas. É un pouco como que se está acabando esa línea de artista solo con bases ou con un DJ e pouco máis. Entonces, eu creo que nese aspecto temos ventaxa porque somos unha banda, dentro do que cabe, a nivel sonoro, contundente nese aspecto. Claro. Eu incluso e está volvendo. Vou a complementar a resposta enlazando ca pregunta anterior, é que eu creo que a IA a nós particularmente vai nos acabar beneficiando moitísimo. Porque vai chegar un momento en que a IA se desarrolle, que faja moitísimos temas que sonan guai, e que ao final o realmente especial sea a xente que toca en directo. A xente que vas a un garito, a unha sala ou a un festival, e que non lle están dando un play, sino que están tocando de verdad. La última pregunta. Bueno, yo quería felicitar también a los que han creado este programa. Recordar que antes, cuando os entrevista Ángel Carmona, un ángel os entrevistó antes ya. verdad. Que es este Ángel y Martín. Y luego no nos olvidamos de que estamos en un centro educativo. Habéis hecho un mensaje muy anti. Entonces, vamos ahora a pensar que estamos en el mes de septiembre. Llegan los alumnos el primer día, les queremos poner un vídeo de 1 minuto, 2 minutos. ¿Qué les diríais a chavales de 13, 14, 15 años sobre cosas como en esta sensación que tenemos también un poco los profesores a veces de que falta pasión en los alumnos, ¿no? De que parece que no tienen motivación con las cosas, ¿no? Bueno, vivimos en una sociedad complicada también, ¿no? Bueno, ¿qué os voy a contar? Sin embargo, habéis dado mensajes que yo creo que nos ha llegado a todos, como muy antis, ¿no? Y eso, ¿qué les diríais si tuviéramos que coger ahora 1 minuto, 2 minutos y se lo vamos a poner el primer día de cole en un cine precioso que tenemos? ¿Qué se os ocurría que le dijáis sobre estas cosas, sobre las pasiones, sobre pues no sé, luchar por las cosas que uno quiere, esos valores que parece que se están perdiendo, ¿no? Guau, qué responsabilidad. Eu non teño problema en responder, En vuestra mano está el destino de jóvenes. Mira, eu de forma previa comentarche respecto ás felicitacións que destes e demais, a mí faltou unha pregunta na entrevista que era cal é unha das ilusións que tes ou deseos por cumplir ou demais. Eu, personalmente, un dos deseos que teño por cumplir é que cando quitemos o próximo disco, Ángel suba un cover de batería ou de instrumento. Queda a proba aquí. Aí quedo alucinando, porque é verdad que comentaba yo antes na previa que eu xo levo seguindo, non sei, 1 ano ou así, xa nos conocíanos un pouco de eso, contenido compartido, ademais. Despois, respecto que comentas, eu son totalmente contrario a anti, Eu son unha persona... Somos anti, pero anti-bien. No, dixenos anti-banda, pero é un pouco un chiste interno que temos. Pero eu son desas personas superpositivas, das que creen que son afortunado na vida, porque ao final meus pais deronme a oportunidade de ter unha vida plena, feliz, deron a oportunidade de estudiar, ter unha oportunidade de ter un traballo decente sabendo que eles tiñan que traballar baixo a chuvia, ca roupa de aguas e demais. A única expectativa que teño na vida é darlle aos meus fillos a mesma oportunidade que me deron a min. E respecto ao que lle podería dicir a chavales, mira, eu sempre teño pensado mismo de que é unha edad complicada, de 15 a 18, sobre todo, máis ou menos. Creo que todos chegamos a ter sentimentos encontrados cando estás na ESO, incluso bachillerato, que che dá a sensación de que estás estudiando sempre as mesmas asignaturas, as mesmas materias, e que pensas un pouco para que sirve isto. Realmente sirve un pouco para ter cultura general de todo, para ter unha base e para poder despois desarrollar o que realmente che gusta. E diría a todos, animaríaos a estudiar ou formarse ben, sea un ciclo, sea a universidade, igual. Pero
contarlles de que esa vida universitaria ou barra de formación superior ou ciclos medios ou demais é unha vida fantástica de disfrutar tanto estudiando como compartindo historias, emocións e sentimentos con xente que conoces por aí que ten un pouco as mismas inquietudes que ti, que as chavales, hai chavales que pensan que son como extraños porque nos seus colegios non sinten ou non teñen eses mismos hobbies que eles, e realmente cando te vas a outro lado ves que hai xente por aí que comparte as túas inquietudes. E despois, sobre todo, a todos diríalle de que a vida é unha carreira de fondo. Non son 100 metros lisos. É dicir, hai xente que di, repito, ou quedanme 5, e acabouse o mundo, e vou deixar os estudios. E realmente dá igual. Hai unha frase que me di sempre meu pai que é dá igual se o carné de conducir o quitas a primeira, a quinta ou a sétima. Ao final, estamos todos conducindo na mesma carretera. Os chavales diríalle un pouco o mismo. A vida é unha carreira de fondo. Si tuveron un par de anos malos, ou 3, ou deixaron os estudios, imagínate, igual, teñen 25, 30, 28, 32, están a tempo de retomar e de estudiar e de formarse. E cando dixo que a vida é unha carreira de fondo, que ao final vamos a estar currando aquí todos hasta os 65 ou 67 anos, xa non falo de uns traballos máis cómodos ou menos físicos, sino que cando traballas de algo que che gusta e que che apasiona, é un traballo igualmente, ten momentos bons e momentos malos, pero é un traballo mellor levado. O que lle diría aos chavales é vivir con pasión, disfrutar, obviamente, porque na vida hai etapas de disfrutar, hai etapas de compromiso, hai etapas de formarse, hai etapas de currar, vivilas todas, pero vivilas con pasión, sabendo que ao final moito máis pronto do que ti penses vas mirar para atrás e tes 60, 70, 80 anos que a vida pasa rapidísima, que eu creo que é super bonita e que hai que disfrutala e vivila con moita pasión, como dixen. Eu teño un añadido, se estamos a tempo aínda. A etapa da ESO, bachiller, é unha etapa na que é fácil perderse dentro dun mismo e non sempre é fácil volver. Entonces, é algo que sempre tuve moi claro, que isto xa é a nivel personal e particular, que me costoume, por así dicilo, disgustos, entre comillas, que despois sempre se relativizan. O único que lles diría sería mantedevos firmes, mantedevos estables co que vos creedes. Ás veces vadesvos perder, pero vades volver a encontrarvos. Sobre todo, leede moito, escoitade moita música, escoitade moito a radio, porque eso vai vos dar criterio e vai vos dar moitísima fortaleza para seguir o camiño que vosotros creedes que é o voso, sin deixarvos, por así dicilo, manipular polo que este de moda. Criterio e confiar en vos. E xa está. Máxima de vida, María Galdón. Me puse intensa, máis indi que isto non pode. Está perfecto. Esperemos que a vosa frase cuaxe entre a xuventude e salvaguardedes as pensións de todos os españois. Vosotros, pensar que esto va a afectar bastante a los chavales de mi edad, sobre todo, porque es una pregunta que me hago bastante a diario, ahora que voy a cambiar y me voy a ir del instituto y tal. ¿Qué creéis que es mejor? ¿Arrepentirse de lo que hicisteis, pero haberlo hecho y no quedaros con la duda en un futuro? ¿O arrepentiros de no haber hecho y después, cuando seáis mayor, decir, y no lo hice, con aquella edad que sí que podía, tal? Si o fas, sempre vas a sacar dúas lecturas. Entonces, arrepentirse das cousas tamén forma parte do proceso de aprendizaxe. Entonces, hai que probar, hai que facer cousas.
é a forma tamén na que despois vas a descartar ou a elegir camiños, situacións, etc. Facede cousas. Sempre. Non te quedes coas dudas, non te quedes coas ganas. Se non sale, non sale, pero eso levarate a pensar ou a decidir outra vía, outro camiño ou algo que che vai gustar máis incluso que eso que non saleu. Sempre. Tira millas. Tira pa diante. Aquí depende do que estés pensando. Ala, xa vai. Si tes parexa que estás pensando en outra chavala, a ver, aquí todo depende, vale. Pero a resposta un pouco global sería que na vida hai moitísimas cousas que estamos deseando facer e que temos claro que queremos facer, e que pospoñemos. Eu aí as cousas esas que tes claras, que non tes dudas, senón que simplemente son vacancias ou dicir, xa o farei, ou xa empezarei mañán, ou o lunes que ven, ou demais, fainas xa. Porque en canto empezas a dudalas un pouco, a pelota faise, ou a bola de neve faise moito máis grande. E baste dar de conta de que vai pasar o tempo e esas oportunidades márchanse. Hai un dito que di que cando eres xoven tes tempo, salud, pero non tes pasta. Cando estás na media edad tes pasta, tes salud, pero non tes tempo. E cando chegas a vello, tes tempo, tes pasta, pero xa non tes salud. Entonces, non esperes a ser vello. Disfruta as cousas ao seu debido tempo, queima as etapas sempre como toquen e non pospoñas as cousas que tes claro que tes que facer e que tes claro que van a ser boas para ti. Bueno, ahora rematamos ca última, ¿sí? Como estamos xa a piques de entrar en vacacións, vamos a ter tempo para irnos de concerto no verán. Onde podemos ir a escoitarvos este verán? Tes algún concerto despois? Temos dúas aí xa confirmadas, non? Dúas fechas confirmadas. 2 de agosto... Creo que sí. 2 de agosto son Rías Baixas, en Bueu. O fin de semana do 8 e 9 de agosto, aínda non se sabe que día, na nova edición, na nova versión do Castelo Rock de Muros. Primeira fila, Primeira fila, os quero ver. Obviamente. Foi un auténtico placer contar nesta primeira edición do recén inaugurado Entre tema e tema, non? Moi ben. Entre tema e tema. Sí, correcto. Contar con Capital Boskov. ¿Vosotros cómo lo pronunciaríais, lo de Boskov? Depende. Ali no pueblo donde ensayamos, en Muros, sería Capital Boskov. Si vamos un pouco a Santiago, sería Capital Boskov. Que son así máis... Boskov. Sí. A mí sona máis urbanita, gústame menos. Prefiero a versión de Muros. Capital Boskov. Boskov. De Capital Boskov. Sí. Clavado. Verdade. Eu sirvo para dobladora de televisión. Eu para doblador de aluminio. Moitas grazas por este increíble programa, María e Alfonso, por compartir con nós as vosas cancións, as vosas historias e, sobre todo, a vosa paixón pola música e por este arte que é un dos máis importantes, sobre todo nesta época. Que nos ides tocar agora para pechar o programa? Bueno, antes de nada, moitísimas gracias a vos por invitarnos e, jolín, noraboa por facer algo tan diferente, un proxecto tan diferente, tan especial dentro dun centro educativo. Pareceme super importante a labor que estades facendo. Que veñan moitos programas. Eu tamén o espero. Esperemos que sí. Para despedirnos, a máis bailonga do disco. Sí, o dito como María, moitísimas gracias. Facervos saber, de verdad, que nos fai moita máis ilusión que a vos estar hoxe aquí, totalmente certo. Despedímonos en directo cun tema que se chama Canción de Amor e que non é unha canción de amor. E a todo o público que escoitará este proxecto, este programa,
en plataformas, en todos os sitios onde os subamos. Moitísimas gracias por estar presentes, por contribuir ao noso proxecto. Esperamos vos a todos no novo programa. Esperamos que en setembro, pero iremos informando. Tiñasme a tiro xa fai tempo, tirasme a pedra, esconde a man. Non che prometo un monumento, tampouco disimular. Cada noite a tua xogada, entro o rebumbe apareces detrás. Xa estou dentro da tua trampa, xusto onde quero estar. Si isto é unha canción de amor, imos reventala, que o que che pido o teu interior. Arríncame estas ganas, si isto é unha canción de amor, imos rematala. A xente foise, quedamos nós, non nos guardemos nada. Non teño claro casi nada, pero si sei que isto ten que pasar. Solo fai falta unha mirada e botaremos a andar. Directa cando baixo a garda, tesme comendo outra vez da tua man. Xa estou dentro da tua trampa, xusto onde quero estar. Si esta é unha canción de amor, imos reventala, que o que che pido o teu interior. Arríncame estas ganas, si esta é unha canción de amor, imos rematala. A xente foise, quedamos nós, non nos guardemos nada. Si isto é unha canción de amor, imos reventala, que o que che pide o teu interior. Arríncame estas ganas, si esta é unha canción de amor, imos rematala. A xente foise, quedamos nós, non nos guardemos nada.